Estas dúas cadeliñas da protectora de animais pendentes de adoptar desde que apareceron nun colector de lixo representan a mensaxe de solidariedade que Deputación e Breogán queren transmitir á afección celeste no vindeiro partido en Lugo fronte ao Xuventude de Badalona. Este encontro solidario a prol da protectora, que forma parte do contrato de patrocinio da institución provincial co Club de Baloncesto, foi presentado nun acto no que participaron o deputado de Deportes Efrén Castro, o director xeral do Breogán Tito Díaz e o presidente da sociedade Alberto Losada. O obxectivo é dar visibilidade durante o partido do vindeiro domingo no Pabillón dos Deportes do traballo que está a realizar a protectora, sensibilizar contra o abandono e animar a todos os que queiran incorporar un animal de compañía ás súas familias a que adopten en lugar de comprar. Ademais de apoiar o seu equipo nun importante encontro dos celestes para manter viva a ilusión de disputar a Copa do Rei, os seareiros do Breogán poderán adoptar un dos animais que leve a protectora ao pabillón ou colaborar economicamente mercando un dos calendarios que poñerá á venda.